Cantos días levas sin vir á horta, tío? Canto tempo levas sin vir á horta? Un ano. Un ano enteiro, Dios mío querido. Mira, que estamos a facer? A chover sempre. A chover, nada máis que a chover. É o que hai. Mirad, este é un tomatillo verde mexicano que, bueno, quedou así medio entrambiculao. Bueno, ahora son os retoños, eh. Bueno, home, pero mira. Teñen sementes, bueno, pois xa nos que apañar. Teñen sementes non, teñen tomates aínda pa comer, que isto está moi rico. Mira. Sí. Mira que cousa sí, bonita. Tes razón. Sí que están bonitos, eh. Mira, está abertiño un pouco, eh. Ese abreu pola chuvia destes días. Claro, que sí. pena. Mira, é que é moi bonito. É, que cousa bonita. É moi bonito. A ver, abrei Vale. cunha man sola non son capaz. Eu teño dúas, pero teño catro. Mira. Mira, están bonitos. Mira, tomatillo verde mexicano. O que pasa que agora as plantiñas xa van a menos e xa non dan moito máis de sí. Agora Mira. no inverno, eh. Sabe, a ver, este debería de estar un pouco máis verde. Ten como unha cousa así agria e sabe como unha Claudia cando está verde, unha cousa parecida. Home, claro. E si está moito máis verde, que debería de estar moito máis verde. De feito, cómense verde, chámase tomatillo verde mexicano. Cómese que tamén en salsas, pero crudo tamén. E cando está máis verde sabe a tomate verde, pimento ou unha Claudia moi verde. Sí, miña filla, sí. Dille aí aquí sí. É que sí, verdad que sí? E logo. Como che gustan a ti, Lolo, di a verdad. A mí de calquera forma. Mamá gústanlle moito guisados con peixe Ai, ou con bueno, carne ao ai, forno. Sí. Cando estea feitiña casi a salsa, bótallos a quentar e Semana, meu fillo. A min, a ver, tamén me gustan así, pero como máis me gustan é a mermelada. Home, te diré. É unha das miñas preferidas. Mermelada desto, que non son alquequenjes, non son fisales, é tomatillo verde mexicano.